Dende o pasado 10 de maio, a plataforma leva convocando concentracións todos os venres en distintos centros de saúde da comarca para denunciar a situación na que se atopa a atención primaria. Hoxe fixo en Porto do Son, para dar a coñecer a problemática que se vive neste concello, vinculada principalmente co servizo de pediatría e co de Comadroa. A entidade presentou hoxe un escrito á Xerencia de Atención Sanitaria de Santiago para que busque unha solución alternativa a que está a dar ás mulleres embarazadas deste municipio, que teñen que ir a Boiro para seren atendidas. Si ti coñeces a comarca, non é un concello limítrofe, o transporte público en Galicia, cando non vives nunha cidade, é precario. Si ti tes que coller 2 buses, o tempo de espera entre un bus e outro, cando chegas a Ribeira, xa sabemos cal pode ser, co cal ir a tua matrona a Boiro pode resultar en que sean 7 horas ir e volver. Iso é totalmente irracional, non? Pero o problema da matroa non é único. Tamén denuncian a situación que dende hai tempo padece o servizo de pediatría neste centro de saúde. O feito de que na Consellería digan que cubren as plazas de enfermería pediátrica e que esas enfermeiras van a facer un triaxe non é verdade nin en Outes nin en Porto do Son, porque están as enfermeiras titulares con experiencia en pediatría de vacacións e son sustituídas por enfermeiras que non teñen experiencia en pediatría, co cal a súa capacidade para facer un triaxe é limitada. Non ten nada que ver cando é unha enfermeira con unha experiencia en pediatría que evidentemente pode resolver moitas dúdas, pode evitar que moitas nais teñan que ir cos seus bebés a noia, pero non o caso, pero xa iso se reduce cando a persoa non ten experiencia, non? E iso que diga, estamos cubrindo as enfermeiras de pediatría, non, estamos cubrindo a plaza de pediatría con enfermeiras non pediátricas. Dende o BNG local entenden que o problema non está na falla de pediatras, senón nos recortes e na falla de investimentos. O problema non é a falta de pediatras, o problema é a falta de inversión, os recortes e a consecuencia é a falta de médicos e de pediatras, non? Nos lamentamos que o Goberno Municipal de Porto do Son non este hoxe aquí cos seus veciños reivindicando pois a restitución destes servicios e que opte por defender máis o seu partido e a Consellería de Sanidade. Na concentración desta mañá en Porto do Son tomou parte tamén o secretario xeral do PSDG-PSOE, Xosé Ramón Gómez Besteiro. O líder dos socialistas galegos denunciou, ademais do nulo investimento, unha falla total de planificación por parte do Goberno da Xunta. Segundo el, para o Partido Popular a atención primaria non é unha prioridade. O que responde todo isto é tamén falta de inversión na sanidade pública, especialmente na atención primaria, pero tamén o que hai é unha desastrosa planificación dende os últimos anos para saber o que iba a acontecer agora nesta década do ano 2020. Non? Por tanto, nese sentido, o que hai é mala planificación, pouca chega a sanidade pública, pouca atención á sanidade pública e vede como está tamén a sanidade hospitalaria, non? Esa atención hospitalaria onde efectivamente probas como a do Álvaro Cunqueiro de Vigo demostra quen aposta pola sanidade pública e quen se centra máis na atención da sanidade privada. A sanidade pública é un ben a preservar e a protexer, non é un fondo ao que esquilmar, e iso é o que está facendo últimamente, desgraciadamente, o Partido Popular.